Ola, moitas veces confundimos os pronomes cos determinantes. Neste titorial imos ver como podemos diferencialos dun xeito moi claro. Imos aló. Fíxate nesta oración. A nena non a tiña. Sabías que a forma a nesta oración ten dúas funcións, unha de pronome e outra de determinante. Imos entón a definir cando é pronome e cando é determinante. A nena non a tiña. O primeiro a é un determinante artigo. E por qué? Porque un determinante é un tipo de palabra que sempre acompaña a un nome e que concorda con el en xénero e número. Nesta oración, a nena non a tiña, o a primeiro acompaña ao nome nena e concorda con el en xénero feminino e número singular. Polo tanto, o primeiro a é un determinante artigo. A nena non a tiña. Nembargantes, o segundo a é un pronome. A nena non a tiña. Xa que un pronome é un tipo de palabra que substitúe a un nome. Non sabemos o que non tiña a nena, pero está claro que o a substitúe a un nome. Poderíamos imaginar estas oracións. A nena non tiña a merenda, ou a nena non tiña a pulseira, ou a nena non tiña a lámpada. Resumindo, nesta oración a nena non a tiña, o primeiro a é un determinante porque acompaña e concorda co nome nena. O segundo a é un pronome persoal porque substitúe a un nome. É moi doado, verdade? E agora tócache. Adiviña. Os é un determinante e un pronome na seguinte oración. Cal e cal. Os curmáns non os viron cando chegaron.
resolver. Nesta oración, os curmáns non os viron cando chegaron. O primeiro os é un determinante porque acompaña e concorda co nome curmáns. E o segundo os é un pronome porque substitúe a un nome. Ben feito! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en rociaracelis.com. Graciñas!